Os maios son a festa popular tradicional de exaltación da natureza, da primavera, por suposto, que era como cando comezaba o tempo da sementeira. Non poden levar material como clavos ou chinchetas ou cousas desas, entón o que levan é solo sacos e fío. Hai que coser con un fío, con agullas especiales para facer, entón fanse con musgo e con flores que se atopan, que teñen que ser silvestres do monte, que non sean cultivadas, e adornanse con todo tipo do que haxa, con xesta, e tamén traense uces, e o que veña nese momento, o que nese momento de a terra. As coplas teñen un motivo satírico de todo o que pasou durante o ano, principalmente a nivel local. Faise bromas, meténdose cos presidentes das diputacións, políticos, concelleiros, concelleiras, situacións ridículas que pasaran na cidade durante ese ano. Teñen unha medida que a tradicional é unha medida de 6 sílabas por verso, estrofas de 4 versos, e que riman de maneira asonante ou consonante, normalmente asonante, nos versos pares. O que queda máis bonito e o que é mellor é que as coplas vayan engarzadas, que o último verso que acaba a primeira copla comece o verso sexa o comezo, o primeiro verso da seguinte copla, e así até o final. Fanse cunha introdución, unha ou dúas coplas introductorias, e ao final unha copla de despedida até o ano seguinte. Aquí ven o maio de flores cuberto, como cada ano, cando acaba o inverno. Cando acaba o inverno e chega a primavera, recollemos musgo para facer a festa.